pero toda a súa vida, é dicir, el, o que colle, non sei, sabes, é artista de sí por sí, non? Que hai que colle unha madeira, pum, se pone a tallar, non? Ahora está facendo, e ven todos os anos aquí, a explicar aos nenos, mediante os dibuixos, non? E as caras de medo, de, sabes, de como se expresan con a cara, e como enseñar a empezar as fonemas e todo isto. Pero despois sempre, como coñezco, fai un dibuixo mentre termina e explica, e o deixa aquí como recordo, non? Pero bueno, el sí que é un personaxe que... peculiar, non? Moi peculiar. Bueno, este nada, na sala de recursos que chegue a dar, todo caótico.